Bueno, imos comenzar coa globalización, a parte da globalización. Vale, dentro da globalización, o primeiro que temos que saber é que é a globalización, vale? Entón, a globalización é unha maior conexión cada vez entre os diferentes lugares do mundo. Cada vez están máis interconectados. Por que están máis interconectados? Bueno, sobre todo o avance nos medios de transporte e nos medios de comunicación, que fan que cada vez o mundo sexa como unha aldea global. Entón, o temos aquí, non? Que é a globalización, pois unha maior conexión cada vez entre os distintos países do mundo grazas ao mellora dos medios de transporte e das comunicacións. Cando se produciu esa globalización? Esa globalización produciuse fundamentalmente a mediados do século XX tras a Segunda Guerra Mundial, porque aí é onde houbo un avance moi grande das comunicacións e dos transportes. De acordo? Pero, sobre todo, avanzou despois nos anos 80. Isto é o que vemos aquí, vale? Cando se produciu a globalización? Empezou coa Segunda Guerra Mundial, co avance dos medios de transporte e de comunicación, e despois se acelerou a partir dos anos 80, porque aí houve unha mellora importante de tanto dos medios de transporte como de comunicación. Pois, por exemplo, melloras na aviación, os transporte dos obxetos por mar, por exemplo, en contenedores estandarizados que despois, unha vez que descargas o contenedor, xa o metes directamente así no camión. Non tes que desfacer o paquete ou no tren, no camión, no que sexa, non? Bueno, o internet, por exemplo, que non existía antes, había ordenadores, pero non existía internet. Bueno, por todo este tipo de avances, non? Entón temos a globalización, que é a globalización, cando ocorreu a globalización, e agora vamos ver os tipos de globalización. Hai moitísimos tipos de globalización, pero nos demos tres: económica, cultural e política. Entón, a globalización económica empezou, sobre todo, pois eso, coa división en dous bloques do mundo despois da Segunda Guerra Mundial, o bloque capitalista e o bloque comunista. Entón, cada un dos bloques foi globalizándose, foi aumentando a comunicación cos países dese mesmo bloque. Por exemplo, no bloque liderado por Estados Unidos, despois da Segunda Guerra Mundial, que Europa estaba moi machacada, os Estados Unidos fixeron o que se chamaba o Plan Marshall, que era dar préstamos a Europa para que Europa se recuperara. Claro, esos préstamos son un pouco interesados, porque o que pretenden é que Europa mellore económicamente para seguir comerciando con Estados Unidos para entrar dentro dese bloque capitalista e aumentar a fortaleza dese bloque capitalista. Despois, a finais dos anos 80, cae o muro de Berlín, e entón xa non haberá, digamos, como unha parte do mundo globalizada por un lado e outra parte do mundo que se relaciona polo outro, senón que todo o mundo entrará dentro do capitalismo, prácticamente todos os países do mundo entrarán dentro do capitalismo, e será o capitalismo o que vai aumentando esa interconexión esta vez entre todos os países do mundo, non só entre os países do bloque capitalista. Vale, entón temos, pois eso, globalización económica, vamos ver a globalización cultural. Non só se globaliza a economía, cando falamos de globalización adoitamos falar de globalización económica, é dicir, pois de que cada vez se comercia entre todos os países do mundo, as bolsas do mundo están todas interconectadas e se fan pois transferencias de cartos, préstamos, financiación de todo en todo o mundo, non? Pero tamén hai unha globalización cultural, é dicir, bueno, estamos representados aquí con este meme que entra xente con diferentes culturas, diferentes modos de vestir, diferentes construcción de edificios, diferentes gastronomías, bueno, de todo, non? Linguaxes e tal, e como van saindo con esta máquina, bueno, isto está representando Estados Unidos ou o capitalismo en xeral, van saindo todos iguais, non? É dicir, cada vez no mundo o que veíamos na clase era que, por exemplo, antes as cidades eran todas diferentes e agora as cidades, os edificios das diferentes cidades son tan parecidos
que se non te achegas para ver como están escritos os cartéis e demais, pois parecen a mesma cidade, non? Todas as cidades, pois as grandes cidades son iguais. Ou a forma na que adoitamos vestir tamén cada vez se vai parecendo máis. É dicir, ou, por exemplo, aquí que cada vez o noso Samaín, en vez de parecer Samaín, parece o Halloween de Estados Unidos, non? Hai barrios xa aquí en España que fan o de ir truco-trato, disfrazados polas casas e tal. Bueno, ou o Papá Noel, que estendeu a idea Coca-Cola de que era vermello, tal. As películas cada vez se parecen máis ás series, simplemente tradúcense e valen para diferentes lugares, non? Cada vez a cultura, digamos que hai como unha cultura global uniformizada, non? Que por unha parte, pois está ben que se globalicen determinadas cousas culturais que son boas, pero por outra parte tamén se está perdendo, pois se están perdendo linguas e culturas, pois que é unha pena, é unha beleza, é un patrimonio que se está perdendo, non? E dentro desa globalización cultural tamén está, pois, cada vez os medios de comunicación que conectan máis os diferentes lugares do mundo. E aquí o que intento poñer na imaxe da esquerda é que tamén se manipula con máis facilidade a nivel global. Por exemplo, como pasou pois eso, coas eleccións de Trump a través de Elon Musk e a rede social X, que, bueno, fai que a xente vote en masa o que lles convén, non? Entón temos globalización económica, globalización cultural, imos ver a globalización política. Cada vez hai máis organismos supranacionais, pois como a ONU, como a Unión Europea, a OTAN, eu que sei, hai un montón de organismos que son superiores aos países pequenos, non? Ou aos países en concreto. Entón, cada vez as políticas dos diferentes países teñen máis en común as unhas coas outras, vale? Vaise interconectando tamén a política a nivel global. Por exemplo, en España, para facer legislación, temos que ter en conta a legislación da Unión Europea e moitas veces temos que tamén ter en conta a legislación das Nacións Unidas, por exemplo. Non podemos simplemente lexislar a nosa bola como nos dé a gana. Entón, eso tamén é unha globalización política. Cada vez as normas do mundo son máis parecidas e máis globalizadas. Entón, xa vimos que é a globalización, cando sucedeu a globalización, ou cando comezou e cando se acelerou, que tipos de globalización hai, principalmente eses tres, e agora vamos ver as vantaxes e os inconvenientes, que ademais están relacionados, vale? Unha das vantaxes é o aumento da riqueza, vale? Vemos aquí maior riqueza, o aumento da riqueza. E outra das vantaxes é que cada vez temos como vendedores máis clientes accesibles en todo o mundo, vale? E como clientes temos máis produtos accesibles en todo o mundo, entón podemos ir a comprar produtos en outra punta do mundo que nos gusten máis, ou que señan máis baratos, ou que señan de máis calidade, máis específicos, vale? Pero estas vantaxes, vámolas ver outra vez aquí, están relacionadas cos inconvenientes da dereita. Porque, efectivamente, si é certo que aumentou a riqueza, pero, en realidade, aumentou dunha forma moi desigual, moi mal repartida, porque o 1% da poboación, que estaría representado por esta xente de aquí arriba, aínda que xa vedes que non é case un tercio, pero sería menos, vale? O 1% da poboación mundial recibiu o sea, a metade dese aumento de riqueza, vale? Sin embargo, ao revés, a metade da poboación mundial recibiu o 1% da riqueza. Entón está moi mal repartido tanto no mundo como dentro dos países. Sabemos que o capitalismo, bueno, aínda non o demos, pero o daremos, o capitalismo fai que os ricos sexan cada vez máis ricos e os pobres cada vez máis pobres. E iso está pasando a nivel global, co cal se acentúan moitísimos aumenta a riqueza, sí, pero que aumenta a riqueza dos ricos, fundamentalmente. Vale. E outra das desvantaxes que está relacionada co anterior é que, vale, sí, moi ben, teño máis clientes en todo o mundo ou teño máis produtos que comprar, pero tamén hai unha competencia feroz a nivel global, o que fai pois que saia perxudicada moita xente. Por exemplo, aquí vemos unha turista á esquerda. Isto é para representar o problema que hai coa expulsión das vivendas da xente porque a xente que aluga os pisos prefire alugalos para turistas que saca máis cartos. Claro, cando ti vas de vacacións podes permitirte gastar un pastizal nun mes, porque só é un mes ao ano.
Pero claro, non podes soster iso durante todo o ano. Entón, sube o prezo dos alugueres e a xente que vive nesa cidade ou nese lugar pois non ten para pagar os alugueres e vai tendo cada vez que alugar vivendas máis precarias ou incluso quedar na rúa, porque van sendo expulsados por ese turismo que pode pagar máis, ou que é xente máis rica, ou que como só é un mes que van pagar iso, pois poden, non? Eso é un problemón tremendo que está ocorrendo agora a nivel global, non? E logo temos o exemplo, por exemplo, dos produtos que representamos aquí co pulpo, o sea, aquí en Galicia o polvo é dunha gran calidade, claro, tanta calidade que o vendemos ao mellor postor, e o mellor postor o mellor está en Estados Unidos ou en Rusia ou onde sexa. E iso fai que o precio do polvo suba extraordinariamente, facendo que a xente de aquí non o poda mercar. E que a xente de aquí, cando merca pulpo, en realidade, o polvo, perdón, está mercando polvo máis barato por exemplo, de Marrocos, pero non está comendo a xente galega o polvo de Galicia porque o están comprando fora. Por iso falábamos de competencia feroz, vale? Non hai forma de competir con eses clientes que poden pagar tanto. Eso pasaba tamén co fresón de Palos, que escoitamos un audio sobre o que pasaba co fresón de Palos, que vas a Palos de la Frontera e ali non podes comprar fresón, é imposible, porque o están producindo todo para levar fora, e se queres comprar fresas en Palos tes que comprarlas de fora, igualiño que o pulpo, isto pasa, que o polvo, perdón, con moitísimos produtos, vale? Ou, por exemplo, outro dos efectos é a deslocalización industrial, é dicir, que collen fábricas que estaban, eu que sei, en Vigo ou onde sexa, e as deslocalizan, é dicir, as levan a outra localidade. Por que? Pois porque é máis barato contratar xente en determinados países subdesenvolvidos, pagarlles nada, case nada, e non recoñecerlles un montón de dereitos que temos as traballadoras e os traballadores en Europa, por exemplo, e así producen máis barato. Pero claro, saen prexudicados os traballadores e traballadoras que quedarán na rúa no primeiro mundo. E os do terceiro mundo, pois tampouco é que, o sea, sí, teñen un traballo, pero un traballo moi precario. É dicir, que habería que globalizar tamén os dereitos humanos, os dereitos laborais, os dereitos civís, pero non é iso o que máis se está globalizando, estánse globalizando outras cousas.